A Pobra vivirá un Nadal diferente pero cargado de actividades. Unha das máis destacadas é o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas, no que participaron 35 vivendas. Dai sairán as 5 premiadas cunha cesta de Nadal valorada en 400 euros, que se darán a coñecer o próximo 22 de decembro. A pesar das restricións sanitarias, o Concello non renunciará á feira de Nadal, que se instalará a partir do día 23 na Praza Maior, con todas as medidas de hixiene e prevención que garantan a total seguridade. Entre os días 23 e 27 vaise levar a cabo na Praza Maior unha feira do Nadal, unha feira pois, que vai a contar con unha veintena máis ou menos de artesáns, non? Está programado para 20 postos. Estará amenizada con animacións de diferentes, musicais e distintos shows, que aparecerán sorpresivamente durante o día. En este caso tamén se cumprirán estrictamente todos os protocolos de seguridade e haberá un circuito COVID con entrada e saída dentro da plaza, non? E zonas de desinfección. No apartado cultural programaronse 4 funcións para público infantil e diversos concertos no Cine Elma. O aforo de todos os espectáculos está limitado a 60 persoas e será preciso realizar reserva previa. Todas as actividades serán de balde, agás o concerto solidario da banda de música, no que se recadarán alimentos. Un concerto solidario que colabora con nós e nós con eles, a banda de música Ateneo Musical da Pobra do Caramiñal. É un concerto que se vai facer en 2 sesións, unha é ás 6 da tarde e outra é ás 8:30, para que dé tempo a que a xente da primeira sesión salga, se aire, se desinfete e logo se poda entrar á segunda sesión. Todas estas actividades son gratuitas para os veciños e veciñas, pero o concerto solidario da banda Ateneo, pois a entrada ten 1 quilo de alimento. Vale? Para pechar a programación, e aínda que non haberá cabalgata, os reis si se achegarán ata Pobra o día 5. Cada un situarase nun espazo diferente e recibirá aos nenos que desexen visitalos con cita previa.